O Concello de Vilagarcía fixo público o seu orzamento para 2022. Cunha cantidade similar a do ano pasado, os gastos do goberno vilagarcián ascenderán ata os 31,4 millóns de euros. Na partida de investimentos, con fondos propios ou mediante un préstamo de 800.000 euros, Vilagarcía destinará 1,4 millóns de euros a diferentes proxectos, entre os que destaca a demolición do edificio da Mariña. Como saneamento en Camiños, en Castro Agudín, en Cea, en Trabanca Sardiñeira, a realización do proxecto para a Veiga do Mar, o Museo do Ferrocarril, o Plan Xeral, ou cosas que ao mellor, a luz dos que estamos aquí, poden parecer menores, pero moi importantes para as diferentes asociacións veciñais, como a instalación de estufas nos centros socioculturais. Ademais destes proxectos, o Concello desenvolverá outras accións cos fondos europeos Next Generation ou da Deputación de Pontevedra. Lembremos que Vilagarcía ten a posibilidade dos Vilagarcía Avanza, que permitirá a construción da piscina ou a reforma do pabillón de Fonte Carmoa. Os fondos Next Generation, como citei, con esas dúas liñas de turismo sostible e de reactivación económica, as posibilidades que nos permite as liñas do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra, que sempre nos deixa os concellos elegir cales son os investimentos prioritarios, ou o reapón que se conseguiu para a realización desa biblioteca municipal. Nos gastos comuns aumentan un 2% a masa salarial dos traballadores do concello, situándose nos 2.400.000 euros, en un 12% o gasto en servizos sociais. Aí van cousas tan importantes como atención primaria, atención ás axudas de emerxencia, aqueles veciños e veciñas de Vilagarcía que máis necesitan axuda de administración e máis nestes momentos. Ou servicios tan importantes como pode ser o servicio de axuda ao fogar ou as becas de estudiantes. A pesar de manter o orzamento, o Concello continúa rebaixando a débeda municipal que agora se sitúa nos 8 millóns de euros. O goberno local presentará este orzamento á oposición para que estudie e se debaterá nun pleno extraordinario no mes de marzo.